Pois cando nos lo permita a técnica, sí, podemos. Bueno, pois moi bo día, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que damos conta dos asuntos que o Grupo Popular vai levar ao vindeiro pleno, unha vez celebrada a xunta de portavoces, pero, se me permitides, e seguindo unha orde cronolóxica nos acontecementos informativos desta mañá, pois comunicarvos que a mesa vende calificar a nosa proposta de María Concepción Pombo Romero como candidata á Dirección Xeral da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. Estamos a falar dunha xornalista cun longo percorrido profesional, tanto en medios públicos como en medios privados, principalmente no eido do audiovisual e a digitalización, con máis de 2 décadas de trayectoria en diversos postos nos medios públicos galego, o último deles como xefa de área de formativos e documentación dende o ano 2017, e, por lo tanto, estamos ante unha profesional que podería converterse na primeira muller ao fronte da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. Agora, o procedimento para o seu futuro nomeamento como directora xeral continuará coa celebración de 2 comisións, unha para a aceptación da proposta e outra para a súa comparecencia, antes de que se proceda á votación no pleno da súa candidatura, que, como sabedes, está previsto unha aprobación primeiro con maioría de 2/3, segundo con maioría de 3/5 e, finalmente, se non se produce esa aceptación por maioría absoluta. En resume, estamos a falar dunha profesional cunha trayectoria contrastada e moi relacionada cos medios audiovisuais galegos que confiamos poida sair adiante co apoio dos demais grupos parlamentarios e ter o respaldo necesario para afrontar con decisión esta nova etapa que ten por diante a Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia, toda vez que non parece que exista outra proposta alternativa e, polo tanto, unha resolución pronta desta cuestión nos permitiría ir avanzando na renovación de outros órganos da propia corporación. E volvendo á orde do día da sesión plenaria da vindeira semana, está prevista a comparecencia a petición propia do Conselleiro de Sanidade para informar sobre as políticas da Xunta de Galicia en materia de prevención de enfermedades e vacinación. Dentro do apartado de proposición non de lei, o Grupo Popular vai centrar a súa atención no ámbito do transporte por estrada e por ferrocarril. Así, en primeiro lugar, e logo do indignante tratamento que está a recibir a proposición de lei de solicitude de transferencia da AP9 a Galicia aprobada por unanimidade neste Parlamento galego por parte dos socialistas, en especial da presidenta do Congreso, con case 50 aprazamentos do prazo de presentación de enmendas, desde o Grupo Popular imos seguir insistindo nesta demanda ata conseguir que se poña fin a esta actitude obstrucionista e denigrante que creemos está a sufrir a transferencia da AP9 a Galicia. A nosa segunda proposición non de lei está relacionada co transporte ferroviario. En concreto, pedimos que se repoñan de inmediato todas as frecuencias ferroviarias suprimidas durante a pandemia e que a día de hoxe aínda non se teñan recuperado. Pedimos que se elabore un plan de contingencia que avalíe as causas e posibles solución ante as frecuentes incidencias que sofren os usuarios do tren en Galicia, co obxectivo de garantir o cumprimento de tempos de viaxe e de horarios. Pedimos que se dote as cidades de Lugo e Ferrol de alta velocidade, de xeito que as súas estacións tamén reciban tren SAVE, e que cese, dunha vez por todas, a discriminación que para Galicia supón as diferentes políticas de venta anticipada de billetes por parte de Renfe, algo que polas últimas novas coñecidas parece que vai avanzando, inda que moi pouco a pouco, facilitando, por tanto, a planificación de bases ou acceso a precios máis competitivos. En definitiva, o que seguiremos é a denunciar as veces que faga falta esta discriminación que sofre Galicia no que respecta ao transporte ferroviario, tanto no que respecta á frecuencia de servicios, como a venda de billetes, como a chegada do AVE a todas as cidades galegas para que os galegos podamos gozar dun servicio ferroviario de calidade e que realmente atenda as nosas necesidades. Xa para rematar e poñerme á súa disposición para atender a algunha pregunta que seguro que teñen ganas de formular, pois informar que o Grupo Popular preguntará ao Goberno galego no vindeiro pleno por 3 cuestións.
A primeira, sobre as novidades do novo Plan Estratégico de Xuventude 2025-2027 dirixido á mocidade de entre 16 e 30 anos e que conta con máis de 130 medidas e un orzamento de 700 millóns de euros. A segunda pregunta versa sobre os beneficios acadados polos cidadáns galegos o pasado ano, 2024, na adquisición de vehículos que tributan ao 3% logo de que a Xunta habilitara axudas para a adquisición de vehículos usados, disminuindo o tipo do gravame para a súa compra en 5 puntos porcentuais. Pasou do 8% ao 3%, ao tempo que eximiu de tributación as transmisións de vehículos de cero emisións. E esta decisión converteu a Galicia na comunidade autónoma con mellor trato fiscal para as transmisións de vehículos de segunda man e a única, xunto a Baleares, que establece un trato diferenciado de tributación a tipo cero para os vehículos de cero emisións. E, por último, tamén nos imos interesar no pleno pola valoración que fai o Goberno galego sobre o conflito que afecta a cooperativa de vivendas de alugueiro social no barrio de Xuxán, na Coruña, donde a imposición de novas exixencias por parte do Instituto de Crédito Oficial está a botar abaixo, ao noso entender, as expectativas de acceder a unha vivenda a un prezo accesible e lonxe do carácter social que sempre orientou esa promoción. E, polo tanto, queremos coñecer cales son as dificultades e se hai propostas para superalas. E, pola miña banda, pois non teño moito máis que engadir, así que me poño a vosa disposición por si considerades oportuno facer algunha pregunta sobre isto ou sobre calquera outro tema que propoñades. Bueno, é unha cuestión que lle corresponde ditaminar á mesa e creo que a mesa estaba prevista para a última hora desta mañán e, polo tanto, pois será a mesa da propia comisión a que ditamine cal é o calendario. Nos gustaría, evidentemente, que, en fin, coa maior celeridade se pudiera avanzar na renovación de todos os órganos que teñen que ver coa corporación pública, pero volvo a repetir, é a propia mesa que irá marcando as pautas que, como sabedes, pasan por un debate sobre a valoración das distintas propostas realizadas, que creo que son escasas, despois unha comparecencia dos candidatos e unha vez solventada esa cuestión sí que xa estaría en disposición de levarse a proposta ao pleno. Sí, son dúas comisións diferentes. Hai unha comparecencia, digamos, onde se pronuncian todos os grupos sobre as cualificacións realizadas polas mesas e pola propia mesa respecto ás distintas propostas que se poidan realizar e despois hai unha segunda na que se produciría a comparecencia dos propios propostos a fin de que dean contas do seu currículum e da súa idoneidade para o posto para o que foron propostos por cada un dos grupos. E unha vez vencido iso sería cando se podería ir xa a unha proposta cara ao pleno, en sesión plenaria. Sí, poderían encaixar perfectamente, pero volvo a repetir, será a mesa a que decida finalmente esas cuestións, pero poderían encaixar perfectamente no calendario que estaba previsto e cumprimentando pois os trámites que están establecidos na propia regulación legal. A inclusión da votación en pleno é un pleno ordinario, podería ser a facer plenos extraordinarios. Home, entendemos que se producirá en pleno ordinario, quero dicir, non hai tampouco que alterar o calendario previsto e entendemos que sería perfectamente posible incluílo nun pleno ordinario. Pero perfectamente posible son uns plazos, primeira votación, despois ten que pasar un mes. Pero en fin, eu entendo que hai unha alta expectativa por ver cando se renovan os órganos da corporación pública, pero recórdolles que esta mañán fixemos unha proposta ata onde sei, en fin, unha proposta en firme para proceder á renovación do primeiro desos órganos. Evidentemente, xa hai uns plazos previstos, vamos a deixar, é dicir, porque eu
onte mesmo ainda tendín a man o diálogo cos distintos grupos, aínda que, en fin, as declaracións de hoxe por parte dos seus voceiros resultan un tanto decepcionantes sobre esa vontade de acadar acordos. Permítanos que nos demos un marxe para ver como avanza esta cuestión e volvo a repetir, nós temos interés en que, con a axilidade o maior posible, pero sempre dos plazos que están previstos pola lei, se proceda pois a esa valoración dos candidatos e, polo tanto, podamos ir sustanciando cada un dos pasos que están previstos na normativa. Non vamos do mesmo xeito que nos manifestamos claramente contrarios a ir demorando plazos que se solicitan de maneira, ao meu entender, pouco comprensible, porque hai algunha solicitude de ampliación de plazos que comprenderán despois que despois de, non sei, 8, 9 anos escoitando da urxencia de renovar os órganos que ahora se nos pida retrasar esa decisión é pouco comprensible. Do mesmo xeito que estamos en contra disso, tampouco vamos a admitir que era modificación nos plazos que están normativamente previstos. Por lo tanto, cada día co seu afán iremos avanzando nesta cuestión esperando que o antes posible os órganos da CRTV da cesada da hora estén en condicións de afrontar o desenvolvemento da nova normativa que nos demos neste Parlamento de Galicia. Ánimo. Tras a comparecencia quedaría listo para ir o pleno. Sí, claro. É dicir, se produce co antelación suficiente para que sexa incluída na orde do día, pois si, se cumplimentarían todos os trámites necesarios, para poder levar esa cuestión a pleno, sí. Pois non o teño agora na cabeza, pero fíome de vostedes, se me din, pois pode ser. Honradamente non teño calendario agora na cabeza, Bueno, sorprende que nos acuse de pasividade un ministerio que creo que fai case un mes fixo este tipo de anuncios, pero, en fin, tardou máis de 25 días en remitir a documentación que anunciaba remisión inmediata, polo tanto, en fin, xa vexo que na medición dos prazos hai un criterio francamente laxo por parte do Goberno de España. A Xunta cumple sempre a normativa en isto e en calquera outra materia. Nesta materia concreta, se non recordo mal, respostou a unha pregunta ao propio conselleiro de Presidencia no último pleno, dicindo claramente cales eran as actuacións que se levaban a cabo por parte da Xunta respecto á observancia da legislación en maneira que afectaba as vivendas de uso turístico e cales son as competencias que ten cada unha das administracións á hora de proceder neste tipo de expedientes. E, dende logo, cando a Xunta recibe unha denuncia coa información pertinente relativa a unha vivenda de uso turístico que pode incumprir algunhas das condicións que están establecidas legalmente, actúa de conformidade coa lei e, de feito, eu creo que, en fin, se non teño malos datos, o ano pasado deronse de baixa 791 vivendas de uso turístico e no que levamos de ano máis de 475. En fin, non parece que isto sexa compatible cunha actitude complacente ou pasiva. Creo que todo o contrario, demostra unha vontade clara de facer cumplir a lei. Pero cada unha das administracións ten que facer o seu papel e cumplir exactamente o que está establecido na lei. A Xunta o vai facer. Algúna outra cuestión? Pois moitísimas gracias e seguímonos vendo en próximas citas.